Este proxecto do trío é unha especie de bálsamo, realmente é unha terapia que aos tres nos senta de maravilla. O trío radica na liberación dos tres dentro do que ahora mismo, da madurez que ahora mismo consideramos que temos. Definiría este traballo como un traballo espontáneo, fresco, en o que non hai lugar para darlle voltas á música, senón amosala tal e como é, ca súa beleza, esas bellas artes, e en este caso, pois, facendo con elas pois un traballo de bellas artes. O disco xurde como a idea de deixar plasmado e que quede aí pois un traballo que facemos, non? A nós nos deu un pouco de pesadelo de cabeza porque claro, un espectáculo noso, a música é case a mitade, non? Falamos, temos atrezo, xogamos con vestiario, entón claro, unha actuación pois é a metade música e a metade pois todos esos accesorios. Que pasa? Que cando chega a hora de plasmalo nun disco pois é bastante complicado e complexo, por eso xe digo que o disco pois bueno, reflexa unha porcentaxe dese espectáculo, pero era necesario facelo para que quedase aí esa testemunha e bueno, hai algúns detalles no disco que sí que reflexan esa campechanía e ese bon humor que para nós ten que ser indispensable, non? E agora aquí co trío Vamón de Lamas e Romero pois retornamos ás orixes. No que Xosé Lois toca o acordeón, Suso toca a gaita, tamén a pandeireta, e eu pois toco o saxofón, e creamos pois unha tímbrica pois singular con hermanando estes instrumentos, porque todos vimos do mesmo espírito musical que é a música popular, pero cada un lle aportamos a nosa propia visión. Temos unha maneira de ver a música desde este sentido moi parecida, que é a música popular fíxose para disfrutar o músico e para disfrutar o pobo que escoita, que en definitiva é o público. Entón, como os tres concebimos e entendemos isto da mesma maneira, penso que nos levamos moi ben en ese sentido e nos entendemos perfectamente para facer o que facemos. Como feito de non abandonar nunca o que sí que nos identifica que o feito de ser músicos populares, pero músicos populares no sentido máis denso da palabra, músicos populares no sentido de exercer a música pura, quer dizer, a música individual e a música como un placer personal noso e tamén a quen lle regalamos, non? A quen lle damos esa música, sin máis parafernalia, sin nada máis que faga falta. Porque tratamos de ensinar unhas músicas que son antigas, pero, bueno, pues, ca nosa perspectiva de hoxe en día. Xa vedes que estes traxes pois non son para ir a dar unha alborada, isto xa é de punta en blanco. Nos fai sentirnos moi músicos individuales, moi músicos populares e incluso sin ningún tipo de prexuicio no repertorio de si podemos tocar temas moi populares, moi tradicionales, moi coñecidos e tocalos a nosa maneira e tamén un pouco incorporar aquelas cousas que fomos incorporando durante toda a nosa trayectoria e que aquí funcionan de outra maneira, pero vamos, perfectamente integradas. O obxectivo principal que teño eu e penso que eles tamén é disfrutar e pasalo ben e facerlo pasar ben a quen nos escoita, evidentemente, ao público que podemos ter en actuacións en directo, en actuacións pois que temos gravadas, feitas para outros medios, pero bueno, o principal é disfrutar nós e o público. Empezamos a funcionar como trío pois fai aproximadamente 2 anos e como todo, pois pasa a vida, pasan os momentos e para deixar pois plasmado o que se fixo en determinado momento, xurdiu a idea de que había que gravar o disco. Destí de Luvas Verdes a Nova Galega Danza hai un treito, pero é un camiño natural. Como gaiteiro, pois teño esa inquedanza por xogar e por tocar novas cousas, e a Nova Galega Danza pois permite precisamente a un gaiteiro pois estar en compañía de outros músicos e incluso de outra disciplina artística como é a danza e pois facer o xogo moito máis divertido. Entonces aí enredamos, pero nunca deixo de ser o gaiteiro que sempre fun. Si que teño a necesidade de ter un pé na música galega, de decir algo que cheire a Galicia.
eso é un pouco o camiño que eu sempre ando a procura, non? O feito de que se pode facer música galega dende moitísimos puntos de vista distintos. A gaita ten algo que te atrapa porque é unha música moi espontánea, algo que non se basa no papel, se basa na intuición, en divertirse, en xogar, e aí encontrei o meu complemento perfecto. E o disco é unha especie de deixar a nosa pegada na historia da música galega, pero non ten, digamos que é só unha pequena parte do que realmente nos queremos transmitir ao público, que é música, felicidade e liberación.